Bueno, boa tarde a todas e a todos, tamén as persoas que nos siguen dende as súas casas. Estamos na sesión plenaria ordinaria número 6. Bueno, ordinaria non. Desculpade, espera un momento porque o sonido non me deixa un segundinho. Bueno, escoítaseme. É que creo que hai un problema, non sei se os do fondo, as concelleiras escoitades. Moi ben, de novo, boas tardes a todas e a... Escoitades? Agora sí. Sí? Hola. Agora creo que sí. Bueno, desculpas, sobre todo porque o sonido hoxe quizás non sea moi bo. Temos unha manifestación fora, unha concentración. Teñen o seu dereito as persoas que están na plaza agora mesmo facendo esta concentración, co cal vamos intentar facer compatible esta sesión plenaria coa concentración que hai na praza. Repito, boa tarde a todas e a todos, tamén as persoas que nos siguen dende a casa. Estamos na sesión plenaria ordinaria do mes de agosto, que ten 6 puntos na parte resolutiva da orde do día e 2 na actividade de control. No primer punto da orde do día son a aprobación das actas anteriores. Temos 4 actas para aprobar. A primeira é a acta do pleno do 3 de xuño, do pleno do número 6, e vou ir dando as palabras, se vos parece, as palabras por cada acta, por se hai algo, e despois votámolas todas xuntas se non hai ningún tipo de problema. Algo que engadir a esta acta do 3 de xuño? Santi, do Partido Popular. Ben, boas tardes a todos. Boas tardes a todos, membros da Corporación Municipal, veciños que nos estades vendo ou que nos vades a ver a través da grabación deste pleno ordinario do mes de agosto. En primeiro lugar, se me permite, señora alcaldesa, antes de falar da acta, que si teño cosas que dicir da mesma, quería trasladar unha mensaxe do noso grupo a todos e cada un dos veciños que pacíficamente se están a expresar ante un injusto catastrazo no día de hoxe na plaza do Concello. Un catastrazo que está recollido nos orzamentos municipais e que, primeiro, o goberno da señora Dolores Castiñeira e agora o goberno da señora Irene Coutourón aplauden, xa que, como digo, está recollido nos orzamentos municipais deste ano, polo tanto, é a proba manifesta de que sí están de acordo con este catastrofe. Lamentamos, por outra parte, remato xa, señora alcaldesa, lamentamos que este pleno non se estea a celebrar no auditorio municipal para que, efectivamente, a participación veciñal sexa efectiva e que a xente, os veciños, puidesen ver e escoitar en primeira persona este pleno municipal. Eu solicito ao Partido Popular que está na acta do día 3, señora alcaldesa, na acta do día 3 teño que decir varias cousas. En primeiro lugar, na páxina 17 desa acta, comenzando por abaixo, na liña número 12, á dereita de todo, hai un punto seguido e dice: xa o decían os seus predecesores. Aí está en plural, ten que estar en singular. Xa o decía o seu... Gracias, Pablo. Xa o decía o seu predecesor. E na páxina 18, comenzando por arriba, na segunda liña, dice: nese documento, porque senón habería rexeitamento, tendría que dicir, porque senón non habería un rexeitamento absoluto. Non teño nada máis que dicir. Gracias. Ben, recollemos. Lucía, querías comentar algo? Boas tardes a todos e a todas. Sí, eu teño na páxina 4, na miña intervención, na cuarta línea,
que dice virán outros cantos que falan, e era virán outros cantos que faltan. E despois na páxina 24, na oitava línea, tamén na primer párrafo, dice hubo aumento de complemento de destino, 17 postos aumentaron o complemento de destino, son 10. Non estou na certeza de que o dixera así ou non, pero sí que quería que quedara ben recollido. 10 postos aumentan o complemento de destino, que se traduce en 17 persoas. Nada máis. Vale, pasamos á seguinte ata, que é a ata do pleno celebrado o 14 de xuño de 2021. Algo que engadir a esta ata? Loli. Hola, boa tarde a todos e a todas os que nos están vendo e os compañeros e compañeiras aquí presentes. Solo apuntar que na última folla, no segundo parágrafo, na segunda fila, me toca recoñecer, non me toda recoñecer. Pasamos, se non hai ninguna apreciación máis, a ata número 3 que aprobamos hoxe, que é a do pleno celebrado o 15 de xuño. Algúnha apreciación a esta ata? Nada. E a última ata que aprobamos hoxe é a do pleno ordinario do 24 de xuño. Algúnha apreciación? Pois se non hai... Sí, Loli, por favor. Acta do 24 de xuño, na páxina 7 de 30 que hai, no primeiro parágrafo, na cuarta fila. Na cuarta fila, defenderás os intereses da Xunta e si os de Salceda. O que pon na ata é defenderás os intereses da Xunta se os de Salceda. É simplemente un defecto de forma. Algúnha apreciación máis? Pois, se vos parece ben, votamos e recollemos as apreciacións das 4 atas e votamos as 4 xuntas. Votos a favor? Perdoade, porque efectivamente temos que comprobar, non estábamos todos. Vale, pois entón votamos unha por unha. A primeira é a ata do 3 de xuño. Non asistía Primitivo González Souto e o resto sí. Entón votos a... E Ángela Valcárcel Bernárdez. Votos a favor? Abstencións? Votos a favor e abstencións dos dous concelleiros que non asistían. A seguinte ata é a do pleno do 15 de xuño. Non asistían Primitivo González Souto e Ángela Valcárcel Bernárdez. Votos a favor? Abstencións? Entendo que te abstens, non? Vale, as abstencións dos dous concelleiros que non asistían. A seguinte acta... Espera que me colei. Quedou a do 14. A seguinte acta do 14 de xuño non asistía Ana Cristina Pérez Cabaleiro e Primitivo González Souto e Ángela Valcárcel Bernárdez. Votos a favor? Abstencións? Dos tres concelleiros que non asistían. E, por último, a acta do pleno ordinario do 24 de xuño, na que non asistía Ángela Valcárcel Bernárdez. Votos a favor e abstencións da concelleira que non asistía. Ben, votadas as actas, pasamos ao punto número 2 desta convocatoria, o expediente 1589/2021, aprobación da memoria valorada de execución da mellora da aula de San Xurxo do Cras Raíña Aragonta en Salceda de Caselas. Defenderá este punto a concelleira de Ensino, Gela Ledo. Palabras.
Sí, buenas tardes a todos, tanto los presentes como los que nos ven por otros medios. Aquí se lleva la aprobación del proyecto de mejora del aula de San Xurxo. El proyecto está redactado por el arquitecto Carlos Álvarez Ávila y el presupuesto asciende a 65.641,85 euros, más un IVA de 13.784,79 y que hacen un total de 79.426,64 euros. Esta mejora consta de la creación de un aula polivalente en la zona que anteriormente ocupaba la casa del profesor. La obra, como pudisteis ver en el proyecto, la obra consta de la creación de una rampa de acceso, la creación también de 2 baños adaptados, un despacho y el aula polivalente. El aula se creará siguiendo lo que se hizo ya en el aula de Budiño, con cemento pulido, traslosado y la carpintería. Y la intención es crear espacios polivalentes para darles el uso que se necesita en cada momento. De esta manera servirán para utilizarse como aula, como gimnasio, como patio cubierto, un momento dado, pues si las inclemencias del tiempo lo requieren. La intención de este equipo de gobierno es darle utilidad a estos espacios y poner al servicio, en este caso de los alumnos de las parroquias, esta aula a mayores. Apostamos desde el primer día por ir mejorando las aulas de las parroquias y con ello los edificios. En este caso, el aula de San Xurxo es una necesidad por el número de alumnos que hay, porque ya el curso pasado y este también se ocupan todas las plazas y el espacio pues les queda bastante justo. Este proyecto creemos que soluciona, o sea, sabemos que va a solucionar ese problema y nada más, se le va a dar accesibilidad, baños accesibles y después también, que no lo comenté, quedará abierto el patio cubierto inicial que había en el edificio, que estará un porche que inicialmente tenía el edificio y se cerró en un momento dado para utilizar esa parte como almacén. Esa parte también se va a abrir. Y creo que nada más. Quedo a vuestra disposición si tenéis alguna duda o alguna pregunta y espero que los votos sean a favor de los 3 partidos. Gracias. Partido Popular, Primitivo. Boas tardes a todos. Gracias, Gela, pola exposición. Unha inversión no eido educativo de mellora e ampliacións das instalacións existentes. En resumen, é reformar a vivenda en ruínas da antiga Casa do Mestre, anexa as aulas, para a creación do que ben explicaches ti, de unha aula polivalente, outra aula máis pequena, un hall e un aseo. E a parte da rampa, nos lemos o proxecto e estamos de acordo. É unha obra que nos tamén levábamos no programa electoral, recuperar, mellorar e reformar esas instalacións educativas que están en moi malas condicións, en algúns casos, e, polo tanto, a nosa postura non pode ser de outra maneira que ser a favor. Graciñas. Gracias, Primitivo. Movemento Salceda, Loli. Gracias, Verónica. Pois sí, eu creo que vamos a estar de acordo, como xa estivemos na comisión, os 3 partidos políticos, ambos, PSOE, Movemento e equipo de goberno, os levábamos no programa, me consta que o Partido Popular tamén. Levase feito un tremendo esforzo en recuperar estas aulas porque para nós son fundamentais, a aposta polo ensino nas nosas parroquias creemos que é clave e viuse demostrado nesta etapa COVID. Si nos últimos anos se fixo un importante esforzo na aula de San Xurxo, creemos que non é suficiente. Ata agora tiñamos un patio exterior de caucho pechado, que todos sabemos que, se iraba a humidade e que non era o máis adecuado para os nosos nenos e nenas.
Si ben é certo que sí que se fixeron melloras importantes, como a colocación de tarimado en todas as aulas das parroquias, a climatización, a colocación de alarmas, auga quente, algo tan básico e necesario que se instalou tamén non hai tanto tempo nas aulas das parroquias, e fixemos tamén un tremendo esforzo no que é o mantemento estructural dos edificios, os tellados de Budiño e de Fontán, e últimamente pois a recuperación da aula de Budiño, que seguramente vistes en algunhas fotografías publicadas, que quedou ben fermosa, e agardamos que o resultado da de San Xurxo, non me cabe dúbida, de que así vai ser. Era unha aula moi necesitada, quedábanos San Xurxo e Picoña, se está recuperada a vivenda de Barreiro, o patio cuberto na Picoña, a aula anexa de Fontán, a aula anexa tamén de Soutelo, e fai un meses, como decía antes, a de Budiño. Queda facer os deberes en San Xurxo e queda facer os deberes en Picoña. Un pasiño máis para acadar esa aula anexa en San Xurxo e empezaremos xa a traballar, e seguro que Gela está nela, a compañeira Gela, no de Picoña, e dando así cumprimento a un compromiso que precisamente tiñamos os tres partidos políticos. O sea que me aleda moito de que o voto sexa unánime, estou segura de que así vai ser dos tres partidos políticos. O Movemento Salceda, dende logo, vai votar a favor. Ben, como decían tanto a compañeira de Sino como a portavoz de Movemento Salceda, é un compromiso que tiña este equipo de goberno, efectivamente tamén o levaba no súa campaña electoral o Partido Popular. Creo que está claro o esforzo que estamos facendo dende este equipo de goberno na recuperación e rehabilitación de edificios e instalacións municipais que estaban en desuso, ou que se lle pode dar un uso máis rentable para o que é o eido social, educativo, cultural e demais. Neste caso era unha necesidade primordial, que ademais é moi solicitada pola veciñanza da parroquia. É unha aula que ten moitos nenos sempre, moitos nenos e nenas, e que é necesario espacio máis en tempos de COVID. É verdade que xa apremia, que intentaremos ter a financiación canto antes para poder levála a cabo. Mentras tanto, pois están acometendo outras obras ali, como o arranxo do chan dese almacén que comentaba a compañeira de Ensino, para que polo menos este ano pois xa teñan unha solución parcial, que esperamos que sexa definitiva con este proxecto en canto poidamos leválo a cabo. Alegro-me un montón que teñamos este voto unánime de todos os tres partidos da corporación. Polo tanto, creo que non se vai utilizar a segunda quenda. Paso a ler o acordo. Primeiro, aprobar o proxecto de obras denominado Memoria Valorada de Execución de Mellora da Aula de San Xurxo do CRAS Raíña Aragonte Salceda de Caselas, redactado polo arquitecto Carlos Álvarez Ávila e asinado o 17 de xuño de 2021 cun orzamento base de licitación de 79.426,64 euros, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 13.784,79 euros e o presuposto sen IVE a 65.641,85 euros. Segundo, que leva a cabo o reformulo do proxecto de obras de conformidade co artigo 233 da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor, por unanimidade. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, expediente 1880/2021, convocatoria para a concesión de subvencións por procedemento de concurrencia competitiva dirixidas ás comunidades de usuarios e usuarias de augas de consumo. Pasará a defender este punto Rubén González, concelleiro de Medio Rural e Medio Ambiente. Ola, boas noites a todos e todos os membros da corporación e os veciños e veciñas que nos siguen desde as canles de YouTube do Concello. O que presentamos hoxe aquí son as bases reguladoras das subvencións en concurrencia competitiva para as traídas de augas do noso Concello, os cales espero que sean aprobadas neste pleno. O xeito destas axudas comprenderá as propias obras, a adquisición de material, o pago de man de obra ou compra de equipamentos nas distintas actuacións que poderán levar a cabo as comunidades de usuarios e usuarias, como poden ser
a captación de agua, o mantenimento e a conservación dos sistemas de almacenamento e de potabilización ou as mesmas reparacións que teñan que facer na rede de distribución. As bases conteñen detalladamente e informan dos requisitos, da solicitude de documentación a chegar, prazos de presentación, a formación da Comisión Técnica de Avaliación, as resolucións, aceptacións, justificacións, obrigas, recursos, pagos e os demais temas. Voume parar e ler e explicar algúns puntos en concreto que me parecen a destacar, como son o punto 8 das bases, que son os criterios de avaliación, que vos vou a ler. Para efectuar, punto 8, criterio de avaliación. Para efectuar as propostas de concesión das subvencións, a Comisión Técnica de Avaliación terá en conta os seguintes criterios. Punto número 1, número de usuarios e usuarios das villas. Opción A, entre 10 e 50 usuarios, 5 puntos. B, entre 51 e 100 usuarios, 10 puntos. E C, máis de 101 usuarios, 15 puntos. Segundo punto dos criterios, corresponsabilidade financiera, entendida como a cuota por usuario o ano. Opción A, maior ou igual a 25 euros, 5 puntos. Opción B, que realicesen aportacións extraordinarias por usuario para obras nos últimos 3 anos, por importe maior ou igual a 100 euros, 5 puntos. Opción 3, cumprir coas obrigas legais de analíticas e cloración, 5 puntos outorgará. Opción 4, proporcionar auga de consumo de xeito gratuito a algún centro educativo, cultural, deportivo ou social, 10 puntos. Opción 5 de criterio, uso do galego nas comunidades de usuarios e usuarias, 5 puntos. Opción 6, non ter percibido axudas de outras administracións ou do Concello de Salceda Casela nos 2 últimos anos que financiasen o investimento que se vai a subvencionar nestas bases por importes superiores a 5.000 euros, 15 puntos outorga. Interese dos investimentos no punto 7, propostos para o seu financiamento, ata un máximo de 50 puntos. Aquí distinguímolo en incrementar a capacidade das captacións, que dá 20 puntos, incrementar a capacidade dos depósitos, que dá 15 puntos, instalación de sistemas de potabilización, 15 puntos, renovación da rede de distribución por deterioro ou escasa capacidade con relación ás persoas usuarias, 15 puntos, e outros puntos de interese xeral e criterio da Comisión Técnica que lles otorgará 10 puntos. Falar tamén da contía e os límites no que as entidades beneficiarias poderán recibir un máximo do 70% do orzamento sin IBE presentado na obra subvencionable, cun máximo a recibir de 5.000 euros por comunidade de usuarios e usuarias. E xa por último, decir que os informes son favorables e que a aplicación orzamentaria do orzamento do 2021 deste Concello 1621/4800 destina 30.000 euros para estas bases, que históricamente esperamos aprobar por unanimidade e que axudarán as nosas traídas de auga da vila a mellorar os seus servicios dos usuarios. Moitas gracias. Ben, Partido Popular, Ana Cristina. Moi boas tardes a todos, os veciños que nos están a seguir a través das canles de internet e tamén os veciños que hoxe están fora manifestándose libremente ante a imposición do catastrazo no noso Concello. En canto ao punto que nos toca defender, que é a convocatoria para a concesión de subvencións por procedemento de concorrencia competitiva dirixida ás comunidades de usuarios e usuarias de auga e consumo, dicir que, canto a concesión de subvencións, sempre nos pareceu importante que a súa tramitación se levase a cabo a través de concurrencia competitiva. Sempre manifestamos así. Parecenos perfecto que se faga ahora en canto a este punto e tamén sempre manifestamos que así se fixese con outras subvencións, así como os centros culturais ou tamén deportivos. Como ben dixo o compañeiro Rubén, este punto conta con informe favorable tanto de intervención como de secretaría. Sin embargo, tamén é importante destacar que na conclusión, visto que antedece, debe advertirse que o Concello para poder conceder subvencións debe contar cun plan estratégico de subvencións do que carece actualmente. É dicir, que creo que hai que considerar este punto, incidir nel previamente para poder levar a cabo a concorrencia competitiva de xeito bo neste punto. Como dicía, consideramos importante que todas as otorgacións de subvencións se fagan a través de tramitación de concurrencia competitiva, por iso o voto do noso grupo vai ser a favor neste punto. Grazas. Movemento Salceda, Loli. Agora, nada, simplemente dous apuntamentos, porque creo que aquí tamén imos estar
De acordo? Primeiro, que esta subvención xa falamos dela na sesión plenaria da aprobación do Orzamento 2021. O que se trata de traer este pleno é a aprobación das bases que regulen o outorgamento desas subvencións. Unhas subvencións que, a pesar de ser un compromiso político, era imposible ata hai nada. Sabedes que o teito de gasto que por fin rompeu o Goberno Central nos permitiu ampliar ese número de subvencións, unhas subvencións que ademais podemos otorgar neste caso as traídas de augas parroquiais, unhas traídas que fan unha labor espléndida, que no caso da auga é unha responsabilidade municipal e, sin dúbida, hoxe de xustiza otorgarlle esta axuda. 30.000 de momento, agardamos que axuden e que, como decía o compañeiro Rubén, sirva para que as súas instalacións e incluso a súa calidade en canto á xestión da auga sexa maior. Era un compromiso de Movemento Salceda no seu programa electoral e me alegro moito de que hoxe, de forma unánime, lle vayamos a dar para adiante a esta necesidade de aprobación de subvencións para as traídas. Algunha aportación máis? Non? Bueno, pois, como alcaldesa e tamén como portavoz portavoz agora é o compañeiro Rubén, pero como Partido Socialista era tamén un compromiso que levábamos, creo que todos os tres grupos da corporación estamos de acordo en que era unha necesidade. Por primeira vez Salceda conta no seu orzamento con unha partida de 30.000 euros para axudar as traídas parroquiais. Esperamos, como ben dixo tanto o compañeiro Rubén como Loli, que iso mellore o suministro e a calidade da auga á nosa veciñanza. Estamos aquí para colaborar, para facer este tipo de cousas e esperamos que, bueno, agora son 30.000 euros, en algún momento temos a posibilidade de incrementalo, o faremos e veremos tamén pois que as traídas de augas poidan realizar obras que mellor sen esta axuda, sen esta colaboración do Concello, pois non poderían levar a cabo. Alégrome, por tanto, que este punto tamén saia a favor, por unanimidade, e pouco máis que engadir. É verdade que, ademais, hai un pequeno no informe de intervención, se refiere, segundiño, o informe de intervención, ao final, pois dice que hai que ter en conta, é un informe de fiscalización favorable pero con observacións, e dicen atención ao informado fundamentalmente no apartado cuarto, que non consta informe proposta debidamente motivado. Bueno, é un defecto de forma, cando a interventora fixo este informe non estaba a proposta, pero agora mesmo está, é simplemente aclaralo, e para que quede en ata tamén que non é realmente unha observación negativa, senón que no momento dela elaborar o informe non estaba. Polo tanto, se estamos todos de acordo, non hai máis intervencións, paso a ler os acordos deste punto. Primeiro, aprobar a convocatoria para a concesión de subvencións por procedemento de concurrencia competitiva dirixidas ás comunidades de usuarios e usuarias de augas de consumo do Concello de Salceda de Caselas para a realización de melloras das instalacións durante o ano 2021, co texto que figura nas bases anexas á presente proposta de resolución. Punto segundo, aprobar o gasto de 30.000 euros ao que ascende o importe da subvención con cargo a partida orzamentaria 1621/48000. Terceiro, rexistrar a información a incluir na base de datos nacional de subvencións polos medios electrónicos que esta proporcione, acompañada do texto da convocatoria e do seu extrato. Votos a favor, por unanimidade.
Ben, visto este punto, pasamos ao punto 4, expediente 661/2021, rectificación do erro por omisión nas bases reguladoras da convocatoria para a concesión de subvencións por procedemento de concurrencia non competitiva dirixidas a axudar aos sectores da hostelería e outras microempresas ante os efectos económicos da COVID-19. Ben, este punto que defenderei eu como concelleira de Comercio xa foi estas bases xa foron aprobadas no pleno ordinario anterior, advertindo, pois, tal como se comentou xa na comisión, advertindo que había un erro por omisión que non aparecían nas bases os gastos que se podían xustificar nestas subvencións e a forma, ademais, de xustificalos. Advertindo ese erro, pois traemos aquí a proposta de modificación que é incluir na base primeira o seguinte texto, que son os gastos que son os gastos subvencionables que se poden xustificar para esta subvención, que serían, o que engadimos sería: terán a consideración de gastos subvencionables os seguintes: gastos de alugueiro, bens mobles e inmobles, gastos de arrendamento de maquinaria e ou vehículos, gastos financeiros directamente relacionados coa actividade, servizos profesionais independentes, gestoría, asesoría e consultoría, gastos de suministro de auga, luz, gas e teléfono, primas de seguros, seguros de responsabilidade civil, seguros de accidentes, vinculados co exercicio da actividade económica, mantemento de comunicacións, teléfono, internet, correos ou mensaxería e compra de mercadorías relacionadas coa actividade. Estas axudas teñen carácter finalista, polo que o importe da subvención concedida non poderá ser empregado para outros fins. E os efectos do previsto nas presentes bases considéranse subvencionables todos os gastos efectivamente realizados dende o 14 de marzo de 2020 ata a data de finalización do prazo de presentación desta axuda. Polo tanto, o período de imputación de gastos a esta subvención será dende o 14 de marzo de 2020 ata a data límite outorgada polo Concello de Salceda de Caselas para solicitar as axudas que resen nestas bases. No apartado, a outra introdución que facemos é no apartado B da base sexta, que introducimos o apartado B que dice facturas e os seus justificantes bancarios de pago por un importe igual ou superior á cantidade de subvención. Ben, como decía antes, pois mírase que hai un defecto, un erro por omisión, e queremos incorporar estes dous pasos para solucionar ese erro e que as axudas se podan dar o antes posible. Palabras, Partido Popular. Xa dicíamos no pleno onde se aprobou esta concesión de subvencións que se chegaba un pouco tarde, nos hubo voto a favor e aquí volveremos a votar a favor, lóxicamente, pero, bueno, unha vez máis, pois, cos erros administrativos ou de transcripción ou de interpretación para a publicación, pois fai que vamos xa con 2 meses máis de retraso para que a xente poida solicitar esas axudas. Mais de 2 meses, porque agora ten que publicarse estas bases para a concesión de subvencións e, por tanto, tardarán ainda uns cuantos meses máis en poder percibir as primeiras axudas os nosos hosteleiros que tanta axuda precisan e que tan mal o pasaron e que, por sorte, pouquinho a pouco, ainda que despacio, van recuperando a actividade e que esperemos que máis pronto que tarde pois cada vez poidan estar con máis aforos e que a xente, pois, coa vacunación poida xa, unha vez por toda, ir perdendo medo e poidamos entre todos axudar a mellorar, pois, o día a día destas persoas tan afectadas, como digo, pola pandemia. Por lo tanto, pois, nos entristece o erro, nos entristece o retraso, pero, lóxicamente, vamos a votar a favor, como así o fixemos no pleno do mes de xuño. Gracias. Movemento Salceda, a palabra. Nada, simplemente eu engadir que o erro non leva a que haya que volver a publicalo, porque a realidade é que este erro se observa antes de que a Diputación nos dé o visto bo para estas bases e para poder facer a publicación. Co cal, bueno, eu tamén me gustaría que houvese sido antes, pero é verdade que non se retrasa ese tempo, nin ten que haber outra publicación. Dito isto, estando todos de acordo, paso a ler o acordo.
O acordo, se me permitides abreviado, vou a ler só o que introducimos, ou se mirades que como lin antes, se vos serve, pois omitimos a lectura, porque realmente o acordo é o que acababa de ler antes. Se vos parece ben, votamos, votos a favor, por unanimidade. Ben, pasamos ao punto 5 desta orde do día, expediente 2006/2021, fixación de festivos locais para o ano 2022. Ben, como sabedes, todos os anos temos que traer a pleno a aprobación dos días festivos locais do Concello de Salceda. Este ano propomos, como sempre, se non hai modificación ninguna, o martes de Entroido, que é o 1 de marzo de 2022, e o luns de Cristo, que é o 18 de xullo de 2022. Creo que vamos estar todos de acordo, pero se queredes coller a palabra, Partido Popular, Santi. Gracias. Reitero o que manifestei en nome do noso grupo na comisión. Oxalá que para o ano sí poidamos todos celebrar estas dúas festividades locais e que tanto o Entroido o martes como os outros días, o luns, o domingo, o sábado e o venres, pois poidamos todos celebrar nas rúas nas parroquias de Santa María, concretamente no Castro Barreiro e na Feira, o Entroido e tamén o colexio e todos os pequenos e pequenas das aulas do Gran Raña da Conta, pois, como digo, poder festexar tanto o Entroido como tamén as festas do Cristo no mes de xullo, polo tanto, que, como dixen tamén na intervención anterior, que pouco a pouco poidamos ir cobrando a normalidade e que, por fin, o ano 22 sexa un bo ano en ese sentido festivo e de celebracións. O noso voto vai ser a favor, por suposto. Gracias, Santi. Movemento Salceda, toma a palabra Álex. Boas noites a todos e a todas, os aquí presentes, os que nos siguen polas redes. Bueno, sí, un ano máis vemos a proposta dos festivos locais e que no caso do noso Concello mantemos o martes de Entroido e o luns do Cristo. Xa este é o segundo ano no que, bueno, algunha destas festas non se pode celebrar coa normalidade absoluta e que a normalidade que lembrábamos de sempre, non? Pero, bueno, creemos que é preciso e é importante culturalmente e socialmente manter os mesmos festivos locais. O martes de Entroido é un día moi importante para moita xente da parroquia de Santa María de Salceda, sobre todo os bares da Feira do Barreiro, e o luns do Cristo é outro día que tamén é importante para todo o Concello, pero, bueno, sobre todo tamén para a xente da Esfarrapada. Sí, como ben dixo o compañero Santi, levamos uns anos nos que, e esperemos que no 22 se poidan celebrar festas con normalidade, pero a verdade é que non revisei a acta do ano pasado, pero creo que o ano pasado, por desgraza, xa dixemos o mismo, que esperábamos que este ano puidéramos celebrar con normalidade. Bueno, teremos que seguir celebrando coa nova normalidade, seguiremos organizando cousas dentro do Concello de Salceda sempre. Nunca deixamos de organizar actividades, de apoiar a cultura. Creemos que sí que se poden facer actividades, a apoiar a un sector que a verdade é que foi un dos máis afectados como é o da cultura. E como quedou demostrado pois, no Cristo ou no Nadal ou incluso no Entroido e quedará na Festa dos Callos, sí que se poden facer actividades culturais seguras, con sentidiño e que polo menos por durante unhas horas, uns días ou o tempo que sexa que a xente se esqueza un pouco da pandemia e viva un pouco de festividade. Ben, pois, sumándome aos comentarios do portavoz do Partido Popular e do Concelleiro de Cultura de Álex, sumándome a que estes comentarios, este debate que temos hoxe aquí, ou esta, lástima que todos sentimos un pouco por non poder celebrar estas festas e por estar neste tempo de pandemia, pois que non se volva a repetir, como decía Álex, noutra acta máis e que o ano que ven por estas datas que normalmente cando traemos os festivos locais, pois poidamos decir todo o contrario, que celebramos unhas festas de Salceda tanto do Cristo como do Entroido, nunha nova normalidade, pero que poidamos socializar e relacionarnos de novo.
e que o meu desexo pois súmome aos comentarios anteriores. Paso a ler a proposta do Pleno, a proposta que traemos hoxe aquí. O punto 1, propoñer a fixación das seguintes festas locais do Concello de Salceda de Caselas para o ano 2022. O 1 de marzo de 2022, martes de Entroido, e o 18 de xullo de 2022, luns do Cristo. Punto 2, comunicar a proposta ao Servizo de Emprego e Economía Social da Consellería de Emprego e Igualdade, Xefatura Territorial de Pontevedra, sede Vigo. Votos a favor por unanimidade. Ben, pasamos ao punto 6 da orde do día, moción do Grupo Municipal Popular para instar ao Goberno Municipal o inicio dos trámites para a modificación da ordenanza fiscal do IBI urbana, incluindo bonificacións potestativas contempladas no artigo 74-punto primeiro do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Unha moción presentada polo Grupo Popular. Paso ya a palabra quen a vai a defender? A Santi, portavoz do Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, estamos ante unha nova iniciativa deste grupo. Con estas xa van 6 planteadas a este pleno para intentar axudar e minimizar o impacto que está a ter sobre os nosos veciños o chamado catastrazo e, polo tanto, vou dar paso á lectura da moción que vamos a debatir e, se así o considera a maioría deste pleno, a aprobar. Moción do Grupo Municipal Popular para instar ao Goberno Municipal o inicio dos trámites para a modificación da ordenanza fiscal do IBI urbana, incluindo bonificacións potestativas contempladas no artigo 74 primeiro do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Antecedentes. A Xerencia Territorial do Catastro de Pontevedra notificou a través de sede electrónica o pasado 2 de febreiro o inicio do procedimento simplificado de valoración colectiva no Concello de Salceda de Caselas. O noso grupo, unha vez coñecido o mesmo, propuxo ao Goberno local as seguintes medidas. Primeiro, solicitarlle á Xerencia Territorial do Catastro a paralización do inicio do procedimento simplificado de valoración colectiva no Concello coa maior dilixencia posible para anticiparse a chegada das notificacións aos afectados e afectadas, proposta rexeitada polo Goberno Municipal no pleno do 25 de febreiro deste ano 21. Como segunda medida, solicitamos instar ao oral diferir, é dicir, retrasar a emisión dos liquidacións de atrasos anos 18, 19 e 20 en 3 anualidades. É dicir, as liquidacións pendientes do ano 18 emitiríanse no ano 21, a do ano 2019 no ano 22, a do ano 2019 no ano, a do ano 2020 no ano 23, e isto sí foi aprobado no pleno do día 15 de abril do ano 21. A esta cuestión quero engadir aquí que non consta a este grupo, polo menos, notificación oficial por parte oral esta aceptación. Si hai unha manifestación verbal en diferentes actas e tamén nos medios de comunicación por parte do Goberno Municipal que hai un acordo verbal co oral para que iso se leve a cabo. Pero digo, non temos constancia, ou solicitamos en varias ocasións, volvemos a facer no día de hoxe, que non temos coñecemento oficial por parte oral desta acordo. Con lo cual, pois, ojalá sea así, pero donde hai papeles calan barbas, como se suele decir. En terceiro lugar, propuxemos a modificación do tipo impositivo do imposto do 0,50 ao 0,40, o mínimo legal que nos permite a lei, que iso vai a rebaixar o recibo da urbana para o ano que ven un 20%. Esta proposta tamén foi aprobada por unanimidade da corporación no pleno do día 3 de junio do ano 21. Cuarta medida, propuxemos o incremento da bonificación ás familias numerosas do 40 ao 50% na categoría xeral e do 50 ao 70% na categoría especial, sempre que o valor catastral da vivenda habitual destas familias non supere os 90.000 euros e non sexan titulares de outros inmobles con valor catastral superior aos 25.000 euros. Esta proposta foi rexeitada polo Goberno Municipal no pleno de 3 de junio do ano 21. E, en quinto lugar, solicitamos que a señora alcaldesa, como representante lexítima, ainda que somos todos, pero ela como presidenta alcaldesa deste Concello, recurrise á inclusión dos terreos clasificados polas normas subsidiarias, o planeamento urbanístico do noso Concello, como solos de núcleos da categoría de solos urbanos a efectos do artigo 7.2a
da Lei do Catastro Inmobiliario, promovendo as accións e recursos precisos para que, a vista do artigo 7.2b de dita lei, queden fora de tributación como solo urbán e, polo tanto, se deixen sen efecto as valorizacións feitas polo catastro no procedimento simplificado de valoración catastral realizado no noso Concello. É dicir, para que se nos entenda, se instaba a volver á situación anterior ao inicio do procedimento simplificado de valoración colectiva. Isto foi rexeitada tamén polo Goberno Municipal no pleno do 5 de agosto, pleno extraordinario resultado por este grupo deste ano 21. E aquí estamos coa sexta proposta, que na exposición de motivos decimos: o procedimento simplificado de valoración colectiva estáse a aplicar en base á legislación urbanística vixente no noso Concello, que corresponde ás normas subsidiarias aprobadas no ano 1997. A normativa urbanística en vigor contempla o desarrollo dos núcleos rurais a través do Plan Especial de Mellora do Medio. Este plan non está executado, polo que orixina graves perxuízos aos propietarios de parcelas en zonas catalogadas como urbanizables que non dispoñen de servicios urbanísticos. Por exemplo, lindar con camiño público, afeccións de dominio público, é dicir, afeccións de ríos ou regatos, ou tamén de outra índole como o paso de líneas de alta tensión ou media tensión eléctricas por enriba destas parcelas. En consecuencia, ditos terrenos nunca poderán ser edificables, é dicir, non se podrá construir sobre eles. Non son aptos para edificar, pero pagarán imposto do IBI como outras parcelas que sí o son. A maiores deberán facerlle frente ao pago do IBI con carácter retroactivo, creándolle a estes propietarios un prexuízo económico sen precedentes na historia do noso Concello pola cuantía e número de afectados. O Goberno da Sociedade de Caselas é o único responsable, no noso entender, da situación destes propietarios ao non ter un plan xeral aprobado previamente a aplicación do procedimento simplificado de relación colectiva, deixando os veciños sen amparo en unha clara situación de indefensión respecto aos seus intereses. Como é o Goberno Municipal o responsable de que estes propietarios liquiden, paguen este imposto por un dereito que nunca poderán consumar, é obrigado polos restantes membros da Corporación Municipal impulsar e apoiar medidas para minimizar o impacto económico nos petos dos veciños, na mentres non se aprobe un plan xeral que solucione esta problemática de forma definitiva. A maiores dos antecedentes expostos son con anterioridade e o amparo do establecido no artigo 74.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, que dispón o seguinte: las ordenanzas fiscales podrán regular una bonificación de hasta el 90% de la cuota íntegra del impuesto a favor de los bienes inmuebles urbanos ubicados en áreas o zonas del municipio que, conforme a la disposición y planeamientos urbanísticos, correspondan a asentamientos de población singularizados por su vinculación o preeminencia de actividades primarias de carácter agrícola, ganadero, forestal, pesquero o análogas, y que dispongan de un nivel de servicios de competencia municipal, infraestructuras o equipamientos colectivos, inferior al existente en las áreas o zonas consolidadas del municipio, siempre que sus características económicas aconsejen una especial protección. Las características peculiares y ámbito de los núcleos de población, áreas o zonas, así como las tipologías de las construcciones y usos del suelo necesarios para la aplicación de esta bonificación y su duración, cuantía anual y demás aspectos sustantivos y formales se especificarán en la ordenanza fiscal. Sin dúbida, o noso entender, o entender deste grupo mayoritario da corporación, tense neste artigo a ferramenta xurídica para actuar dende o Goberno Municipal e minimizar que non solucionar a problemática descrita anteriormente é recoñecida por todos. A modificación da ordenanza fiscal reguladora do IBI é unha competencia do Pleno Municipal de Salceda de Caselas, podendo aplicar unha bonificación de ata o 90% da cuota íntegra do imposto axustándose aos requisitos sustantivos contidos no artigo 74.1 dos textos refundidos da Lei de Facendas Locais, o que significaría a eliminación do 95% dos recibos de liquidacións emitidos por ditas parcelas, ou baixar prácticamente a menos de 3 euros moitísimos deses recibos que se están notificando nestes días. Tal beneficio fiscal podería ser aplicado exclusivamente ás parcelas que reúnan ditas características e que deberán facerse constar na oportuna ordenanza
fiscal. Por lo tanto, o que propoñemos a este pleno no día de hoxe é que se inicie os trámites para a modificación da ordenanza municipal do IBI para incluir bonificacións potestativas de ata o 90% nas zonas do Concello do 90% nas zonas do Concello susceptibles de ser aplicadas ao amparo do artigo 74.1 do texto refundido da Lei das Facendas Locais. Bueno, creo que quedou medianamente claro a nosa intención e, como digo, é a sexta proposta que traemos a este pleno para intentar axudar e minimizar o impacto que está a ter nestes días nos veciños e veciñas que ven como non se está a facer, o non se entender, e moitos así o manifestan, dentro do Goberno Municipal todo o posible. E creo que as probas me remito o que sucedeu nos últimos plenos e tamén o que supoño que debataríamos nos próximos minutos. Moitas gracias. Ben, Movemento Salceda, Lucía, a compañeira de Facenda. Ahora, vale, boa noite a todos novamente. Temos un novo pleno e un novo capítulo do Partido Popular no procedemento do IBI e o procedemento simplificado de valoración colectiva. Eu entendo a preocupación do Partido Popular con este tema, non creo que sexa maior que a deste goberno. Díxenllo desde o principio, levollo dito en todos os plenos, dende que temos coñecemento deste procedimento, o goberno completo e esta concelleira en particular levamos dedicado moitísimas, pero moitísimas horas a tentar buscar solucións, xestionando con oral, xestionando con catastro, tratando de que o impacto económico sexa o mínimo na veciñanza. Xa que a revisión chegou nun dos peores momentos, como xa todos temos falado e como todos concordamos. Igual que todos concordamos que sabíamos que isto iba a suceder, que non é nin o primeiro, nin o segundo, nin o tercer concello da provincia no que se aplica deste xeito. O problema aquí, e tamén o sabemos todos, é a normativa urbanística da que partimos. Temos unhas normas subsidiarias do ano 97, unhas normas que conteñen unha cantidade de núcleos rurais que están formados por terrenos que non reúnen as condicións mínimas de edificabilidade, e aí dixemos dende o primer momento que estaba o problema e que estaba a injustiza deste procedimento, pero non ilegalidade. Vostedes presentan neste pleno unha moción que na exposición de motivos, no argumentario, describe unha serie de medidas como se fosen ideadas por vostedes, como se todo o que se leva feito nestes meses fora obra gracia do Partido Popular. Mire, no primer pleno que falamos do procedimento simplificado no mes de febreiro, este goberno xa lle dixo cal iba a ser a liña de actuación e cales eran as medidas que íbamos a tomar. A apertura da oficina, as xestións con catastro e con oral para minimizar e para facilitar as tramitacións da veciñanza, o estudio da baixada do tipo impositivo e o estudio das bonificacións, tanto sociais como urbanísticas. Díxose no pleno de febreiro xa. E eses foron os pasos que se foron dando, sí, eses foron os pasos que se foron dando, sempre con rigor e seriamente, unha vez que están traballados, que está aceptado ou consensuado co organismo que ten que facelo, ou informado ou asesorado xurídicamente, unha vez que teñen seguridade xurídica, se vai dando paso e se vai traendo este pleno. Eses foron os pasos que se dixeron dende o principio e foron os pasos que se deron. Que fixo o Partido Popular? Ir a bandazos. No primer pleno solicitaron a paralización. A paralización, este goberno díxolle que non era posible. Díxoselle que non era posible. Sabían de sobra que o procedimento era irreversible. Non vale de nada engañar a vecinanza, non vale de nada sair aí fora dicindo que solicitamos unha paralización para que a xente durante un mes ou durante 2 meses pensen que podemos parar isto cando o proceso estaba en marcha e as notificacións estaban a semanas de chegar a casa dos veciños. Que pasou nos concellos que solicitaron a moratoria e a paralización? Exactamente o mesmo que pasou aquí, que o procedimento seguiu o seu curso. Sí, solicitaron e non lle serviu de nada. Serviu para sair na prensa e decir solicitamos a paralización, pero a realidad é que todo continuou igual. Despois, vanselle ocorrendo ideas, despois solicitaron a rebaixa do tipo impositivo. Sí, solicitaron, é verdad, e aprobouse neste pleno por unanimidade, pero como dice o compañeiro Santi, onde hai papeles calan bocas, solicitud de informes para a baixada do tipo impositivo 10 de marzo, informe da interventora 22 de marzo,
Petición do Partido Popular, 25 de marzo. Nada máis que engadirlle, Santi, nada máis que engadirlle. Pero que as cousas non se fan do día pa noite, hai que tramitalas, hai que solicitar informe, hai que facer informe e despois convocar o pleno e traer ao pleno. Despois ocurriuselle quitar as parcelas de núcleo rural a consideración de urbanas. É que os terrenos non se poden clasificar ou desclasificar según nos conveña. Falan aquí de volver á situación anterior ao procedimento. Non hai situación anterior. Os núcleos rurais son núcleos rurais dende o ano 1997, con unhas normas subsidiarias que non foi este goberno responsable de aprobar. A diferencia entre agora e antes é que agora hai unha lei que tampouco aprobou este goberno que permite ou obliga a tributar por eses terrenos. Eses terrenos teñen a condición de urbanos, non podemos confundir rústico con rural, son cousas diferentes. Os núcleos rurais é un tipo de terreno urbano. E polo que respecta ás bonificacións, eu, de verdade, non sei se volver a decirlo, porque me dá a sensación de que se sentan aí co seu discurso, co seu argumentario, e non escoitan nada do que lle decimos dende aquí. É que o levamos dito dende o principio, que aí era onde tiñamos que traballar, nas bonificacións. E niso estamos dende o principio, buscando facelo con seguridade xurídica e con amparo legal, e que os organismos intervintes, que son oral e catastro, se faciliten a información entre sí para que despois, a hora de aplicar esas bonificacións, tamén sea máis fácil aplicalas, tanto para que nos solicita, que teña que aportar menor documentación, como para que nas tramita. Niso estamos traballando. Dende hai meses, e xa yo dixemos no pleno no que se aprobou a baixada do tipo. Dixemos, rematora, estamos traballando nas bonificacións. Ahora mismo, o que está claro é a baixada do tipo, vamos a levala xa e en canto estea a baixada do tipo, traeremos as bonificacións. E nada, remato en canto á nosa postura sobre esta moción. Non vamos a votar a favor dun documento que conta a versión da película a súa maneira e non se axusta á realidade dos feitos, porque, ademais, no fondo, non solicita nada que aporte nada novo. O expediente xa está iniciado, xa está solicitado a catastro a relación de parcelas que sean susceptibles de bonificación. Polo tanto, como a petición non aporta nada novo, non imos a votar a favor desta exposición de motivos e deste argumentario. Gracias, Lucía. Bueno, a primeira vou utilizar a quenda do Partido Socialista como concelleira de Urbanismo. Ben, eu non me gustaría repetir todo o que dixo Lucía, porque a exposición foi totalmente completa e estou totalmente de acordo, pero sí decir un par de cousiñas. Eu creo que o PP con esta moción o único que está indo é a rebufo do goberno municipal. Creo que quere quedar ben coa veciñanza de que está facendo algo, pero resulta que vai facendo ou vai mostrando peticións según o que vai traballando o goberno municipal. Entón, el vai detrás e o fai. Mire, por non repetirme moito e ser rápida o que dixo a compañeira de Facenda, primeiro, o Partido Popular pediu, como decía a compañeira, a paralización do proceso, cando sabía que era irreversible. Pero pedíano porque había que decir que pedían algo, aínda que sabían que era irreversible. Segundo, despois pediron unha moratoria que xa lle dixemos que tampouco tiña cabida e que quedou demostrado no Concello de Mos coa negativa de catastro a esa moratoria. Despois, viu pedindo a rebaixa do tipo impositivo, como quedou claro cando como dixo a compañeira de Facenda, que xa estaba iniciado o expediente por parte do goberno cando se solicitou. Pero, bueno, hai que facer publicidade de que se fai algo. Despois, aínda máis triste, sumouse a reclamación de outro partido que non ten representación política no pleno, e sumándose á barbaridade de que as fincas se queden en rústico. Unha auténtica barbaridade que, como lle dixen antes, como lle dixen no pleno anterior, pregunten aos veciños se queren que as súas fincas queden en rústicos por resto dos tempos. Agora ben, a seguinte é a solicitude das bonificacións que este goberno se anunciou dende o mes de febreiro, pero é que lle vou a decir, lle vou a ler que se anunciou, como decía, dende o mes de febreiro, pero é que acabamos de aprobar unha acta na que, vou a ler a miña intervención directa,
Eu decía, en canto ao do IBE, a única bonificación posible haberá que estudiar en cada caso se é posible ou non as condicións urbanísticas ou sociais do noso Concello. Voulle ler unha cousa. Artigo 74 da Lei Reguladora de Facendas Locais. Bonificacións potestativas do Concello. As ordenanzas fiscais poderán regular unha bonificación de hasta o 90% da cota íntegra do imposto a favor dos bens inmobles urbanos ubicados en áreas e zonas do municipio que, conforme a legislación e o planeamento urbanístico, respondan a asentamentos, etc. Sí que hai posibilidades de outras bonificacións, e nós sí que facemos un traballo serio para mirar todo o que se pode axudar a veciñanza neste tema. Isto era o que eu decía no pleno do 24 de xuño, pero é que esta era a miña resposta ás declaracións do compañeiro do Partido Popular, o señor Joaquín Núñez Troncoso, que nos decía, xusto antes desas miñas declaracións, que lle pidan vostedes un informe, digamos, fiscal, a servicios sociais, pois non ten moito sentido. E se vostedes van á lei, o único encaixe que hai son as bonificacións a familias. É dicir, a que vostedes decían que só había as bonificacións sociais ás familias, e eu lle dixen que había as bonificacións do artigo 74 que vostedes piden agora. Entón, non veñan agora con unha iniciativa quitada do caixón para decir que o Concello e o equipo de goberno non está facendo o seu traballo, cando queda patente nesta ata que acabamos de aprobar que eu mesma lle falei do artigo 74 das bonificacións. Entón, eu o que decía a compañeira Lucía, me parece tristísimo que vayan a rebufo continuamente. Alégrome de que se den conta, despois de tantos meses, que non é posible nin a paralización do proceso, nin a moratoria, nin que se queden solo que se volva a situación de rústicos, nin nada, que a única posibilidade é o estudio destas bonificacións que hai que concretar. Entón, creo que o chiste do Partido Popular, porque xa me parece un chiste, decía no pleno anterior eu, que non será a última vez que falemos do IBI e das iniciativas populistas do Partido Popular, é ir a rebufo do que fan os demais. Eu volvo a decir, súmense a lealdade a este equipo de goberno que realizou o seu traballo en todos os puntos, como dixo a compañeira de Facenda antes, súmense, sean leales ao equipo de goberno e sean leales á veciñanza, porque lle están facendo flaco favor con decir inventarse cousas que se poden facer, procedimentos ilegais, etc., para decir que se está facendo algo. Co cal, eu que lle pido unha vez máis ao Partido Popular é que deixe de facer populismo, que deixe de decir que todo fai el, porque o equipo de goberno fixo o seu traballo, a súa xestión, dende o minuto cero. Gustaríanos que as cousas fosen de outra maneira, seguro, e que fosen máis rápidas e que todo se pudese solucionar antes. Pero as cousas levan o seu tempo e a xestión do equipo de goberno é seria e agora mesmo, como decía a compañeira de Facenda, estás a traballar xurídicamente dentro do Departamento de Facenda e dentro do Urbanismo para levar a cabo estas bonificacións que vostedes piden e que nós anunciamos dentro do mes de febreiro. Segunda quenda, Partido Popular. Se vostede fai, lea a súa proposta, remato o tempo. Falou, entendo que é a primeira intervención. Ten unha segunda intervención. Bueno, non se preocupe, eu doulle esa intervención, pero sí que pediría que se cumplira o regulamento. Na primeira intervención ten efectivamente 5 minutos que pudo haber utilizado. Vale. A ver, mire, desculpade, por favor. Desculpade, por favor. Mirade,
Dixen algunha vez, dende o principio que empecé a presidir estes plenos, que os regulamentos están para cumplir, sobre todo, por exemplaridade á veciñanza, que é unha norma que aprobamos nós. Repito, no primer turno de palabra se utilizan tamén 5 minutos de intervención. O compañeiro do Partido Popular non os utilizou, eu pasei a quenda a Movemento, Salceda. Se é un despiste, desculpade, se é un despiste de que non se utilizaron os 5 minutos cando se debería, non se preocupe, que eu lle dou os 5 minutos e os 3 da segunda quenda. Ten 8 minutos para falar. 5. Fixo a exposición os 5 da primeira quenda, agora os 3 da segunda quenda. Deixo os 5 da primeira quenda que non utilizou e os 3 da segunda. No, teis a exposición, teis 5 e teis 3 da segunda quenda. Pero volvo a repetir, vale, volvo a repetir, se non utilizou a quenda, a primeira quenda dos 5 minutos no momento en que lle correspondía, eu lle dou os 5 minutos, máis os 3 da segunda quenda, máis 3, ten 11 minutos. Vale, pois ten os 5 minutos da primeira quenda e os 3 da segunda, porque está na segunda quenda, ten 8 minutos agora e despois os 3. Vale, disculpade, nós utilizamos a primeira quenda. A ver, disculpade un segundo. A ver, disculpade, nós xa utilizamos a primeira. Entendín que o compañeiro do Partido Popular utilizara a primeira no seu turno porque era cando lle correspondía utilizala. Se non a utilizou, ten a primeira quenda e ten a segunda, porque nós xa pasaríamos a segunda. Entón, utilice a primeira e a segunda 8 minutos xuntos, por favor. Sí, porque fai a primeira e a segunda xuntos. Despois remato. Vale, está ben, ten a primeira e a segunda, porque entendo que a segunda non a podemos. Ten os 8 minutos, os 5 da primeira e os 3 da segunda, despois temos nós a segunda quenda e despois damos os 3 minutos. Perfecto, e despois damos os 3 minutos. É así, Santiago. Vale, pero lle estou dando... Disculpad. Empeza polo Partido Popular, efectivamente, dixeron, sí, corresponde 5 de exposición porque presentan a moción, somos proponentes. Despois, 5 minutos de primeira quenda, que era acto seguido porque a ronda é así, empezou polo Partido Popular. Non se lle deu, ou no que fora, entón entendo que se lle dá agora, que enlaza cos 3 minutos da segunda quenda. E os demais teñen 3 minutos porque xa están a súa segunda quenda. Claro. Exacto, era o que me refería, pero que ten que utilizar a primeira e a segunda xuntas, porque non a utilizou cando lle correspondía. Gracias. Vostedes, señores membros do Goberno, do Partido Socialista e do Movemento Salceda, vostedes están a favor do catastrazo. E están a favor porque dende o minuto 1 vostedes o recolleron nos presupostos deste ano 21. E, polo tanto, como están recollidos no presuposto, o Goberno preveeu recaudar polo catastrazo máis de 800.000 euros a maiores co ano 2020. Ese é o documento oficial fehaciente que non deixa lugar a dudas a interpretacións. Vostedes sabían dende antes do inicio deste ano deste procedimento e o calaron. Non dixeron nada e nós e os veciños nos enteramos a través dos presupostos. E polo tanto, vostedes, pido que non me interrumpan, por favor. Polo tanto, vostedes, como o calaron e o ocultaron a veciñanza e a este grupo, non fixeron ningún documento de recurso contra o mesmo. Por eso esgotáronse o plazo de exposición a público para recurrir contra o catastrazo e vostedes non presentaron ni un só documento e non é iso só, o grave, que o é, que tamén impediron a calquer veciño colectivo ou a este grupo presentar recurso porque ninguén, salvo vostedes, tiña coñecemento deste procedimento do catastrazo. Vostedes. Por iso trouxeron a pleno, recollido no orzamento, máis de 800.000 euros de incremento da urbana do catastrazo.
Punto pelota. Así de claro. Vostedes o sabían, vostedes o recolleron e vostedes son cómplices necesarios e aplauden o catastrazo. Segundo punto. Me estades faltando o respeto no sentido de que me intervides a palabra. Segundo punto. Vamos, Ni unha sola... Perdoade, vamos a respetar o turno Ni un de palabra e despois teremos o turno de réplica, por favor. Ni un só documento contra o mesmo. Ni unha reunión con este grupo, ni unha comisión, ni un pleno extraordinario, ni unha reunión con ningún colectivo. Nada, de nada, de nada. Ni unha reunión oficial con os conste, seguramente telefónica, pero oficial, presencial. Non hai nada que avale respecto da reunión do goberno co catastro. Cantos bandos informativos? Cantas pancartas colgaron vostedes na fachada do Concello? Mire que colgaron vostedes pancartas contra outros procedimentos, ¿verdad? Hasta camisetas no pleno, hasta se reían, ¿verdad?, dos veciños que sufrían aquelas consecuencias, como se os concejales daquele momento do Partido Popular fóramos culpables daquelo. Iso é a diferencia entre como estamos actuando nós aquí en este pleno, coa sexta proposta en riba da mesa, sin ninguna manifestación, sin ninguna pancarta, sin ninguna camiseta. Esa é a diferencia, ata o día de hoxe, claro, todo ten un límite, por suposto. Mire, onde está a notificación do catastro que nos vai a certificar e asegurar xurídicamente que os atrasos van a vir diferidos en 3 anos, como nós os solicitamos e como se aprobou en este pleno? Non temos ningún documento. Teñen vostedes competencias, teñen vostedes e tiñan competencia en este pleno para a solución, e vostedes dixeron non, votaron non a recurrilo, nin o intentaron. Recorrimos outros procedimentos, pero non o catastrazo. Miren, hoxe temos esa posibilidade de dar unha nova solución favorable. Non é que a que nos gustaría, porque a nos gustaría paralizar e volver ao procedimento anterior a como estábamos. Claro, iso é o que nos queríamos. E logo, nas normas subsidiarias, señores do goberno, do noso Concello, o chan, o solo, é dicir, as fincas e as parcelas das parroquias, para que se me entendan, están clasificadas como solo non urbanizable de núcleo rural. É dicir, a efectos catastrais son rústicos, por iso nunca pagaron. Por iso nunca pagaron, porque a efectos catastrales esas parcelas nas normas subsidiarias son rústicas e nunca pagaron, porque se foran urbanas sempre pagarían. E nunca pagaron dende o ano 1997 hasta o ano 2021, que van a pagar por culpa de vostedes, porque lle cambiaron a condición de solo pasando de rústicos a urbanos. Tal como lle, señora alcaldesa, pido por favor que non me interrumpan. Señora alcaldesa, pido por favor que non me interrumpan. Continúa, Santi, a ver se damos rematado o turno de... Por iso, os veciños... Por eso os veciños... Creo que están os ánimos un pouco... No, simplemente... Senón, mira, por favor, todos, vamos a cumplir o reglamento, vamos a respetar o turno de palabra por ambos lados, digo. O turno de palabra é que remate o seu tempo o compañeiro, o portavoz do Partido Popular. Vale. O que sí vou a pedir tamén é que se deixe de facer, de decir que o equipo de goberno minte, e etcétera, etcétera, vale? Vou a pedir, por favor, que se respete e que cumplindo o turno de palabra, vale? Por favor. Veña, señora alcaldesa, continuamos señora alcaldesa, pido que o tempo está correndo. No, o tempo está parado, por favor. Perdón. Pero o tempo vai empezar a correr porque a señora alcaldesa vai a cumplir co regulamento, vamos a poñer o tempo en marcha outra vez e vamos a cumplir cos 8 minutos que lle corresponden ao Partido Popular. Señora alcaldesa, amparándome no dereito que teño como cidadano de expresarme libremente sin faltarlle a ninguén, podo volver a dicir, e digo, porque así mo permite a legislación, de que o goberno está mentindo neste procedimento. E dicir que o goberno está mentindo non é faltar a verdade a ninguén. Porque, mire, demostro, porque como estaba explicando, señores... A demostración de que vostedes non están dicindo a verdade é que dende o ano 1997 hasta o ano 2020, e mira que son anos, ningún veciño recibiu ninguna notificación do catastro porque esas fincas están como rústicas a efectos catastrais e, polo tanto, nunca pagaron, nunca. Por eso estes días, no que non entendes son os veciños que teñen que pagar, por eso estes días están chegando notificacións clasificando a eses terrenos como urbanos.
Por eso están clasificados como urbanos dende este ano 21 polo catastrazo que vostedes non recorriron, que vostedes aplauden e que vostedes recollen nos orzamentos con ese incremento de recaudación abusiva de máis de 800.000 euros. Polo tanto, se foran urbanas antes, pagarían, e como non eran urbanas, a efectos catastrais non pagaron. Esa é a verdade. Durante máis de 25 anos, señores do Goberno. A norma subsidiaria, señores do Goberno, outra tergiversación hacia os veciños, outra mentira categórica que dixeron nos últimos días respecto deste grupo, as normas subsidiarias do noso Concello permiten dar licencias directas, por suposto, en eses núcleos catalogados nas parroquias como núcleos non urbanizables, non urbanizables no medio rural. Por eso, señores do Goberno, por eso, o que nos pedíamos no pleno anterior extraordinario que solicitamos para que o Goberno recurrise, o que pretendíamos é que volvésemos aos orígenes antes do 1 de enero deste ano. É dicir, deixar sin efecto o catastrazo para que o noso planeamiento seguira en vigor tal como se aprobou no ano 97 e, polo tanto, os veciños non pagasen urbana, IBI, en esas parcelas. E si se poderá seguir dando licencia como ata de agora. Ou é que os veciños na Picoña, en Sanxurxo, en Budiño, en Parderrubias, en Cienza, non poderon edificar sobre esas parcelas. Por suposto. E pagaron algunha urbana antes de ter unha construción sobre esas parcelas? No, nunca. 0 euros durante todo o tempo que esas parcelas non tuveran ninguna edificación. Por qué? Porque eran consideradas rústicas a efectos catastrales. Punto. Co recurso que vostedes votaron en contra no pleno do outro día, o 5 de agosto, o que solicitábamos, como veño dicindo, é volver á situación anterior e, polo tanto, deixar sin efecto o catastrazo. Nos insistimos, señores do Goberno, insistimos en diferentes propostas. Vostedes dicen que tiñan todo... O compañeiro do Partido Popular que o seu tempo rematou. No, perdone, señora alcaldesa. Por favor, remate. Demos os 5 minutos, os 3 que lle pertenecían. O que lle pedimos ao Goberno municipal é que xa que tanto dicen que tiñan todo feito, non sei como é que todo o que se aprobou en este pleno foi traído e pedido por este grupo municipal. Pleno extraordinario, mocións, propostas, e as que se aprobaron pola unanimidade da corporación e as que se rexeitaron. Foi este grupo o único que truxo a pleno o debate e a aprobación, se así o consideraba o pleno. E, polo tanto, por todo iso, o noso grupo hoxe volvemos a pedir unha bonificación, porque non é o que nos queríamos ni o que nos gustaría. Nos gustaríanos que o Goberno recurrise o procedimento e non o fixo. E, polo tanto, agora, a último que nos queda é intentar que o Goberno aplique esa bonificación que nos permite a lei e que o Pleno é o competente para facelo. Por lo tanto, ojalá este Pleno no día de hoxe, atendendo as peticións dos veciños e tamén deste grupo que se ven perjudicados, teña ben facer esa bonificación que merece, non, que é necesario porque é injusto pagar por parcelas que nunca van ser edificables. Moitas gracias. Vou facer unha apreciación antes de pasar a palabra a Movemento Salceda. Cando se dirixe os señores do Goberno Municipal, a min gustaríame que se dirixira os señores e as señoras do Goberno Municipal. Dito isto, pasolle a palabra a Movemento Salceda. Loli. Bueno, hoxe a verdade é que neste pleno estou a ver e a vivir unha situación que me resulta a un tempo dura e incluso triste, e tamén vou decir, esperpéntica. O Partido Popular de Salceda da man do BNG buscando rendemento político. A parte curioso, unha manifestación convocada polo BNG na que o portavoz do Partido Popular de Salceda aquí mesmo en sesión plenaria se acaba de sumar. Actúan ademais con xenreira. Minten sistemáticamente como acabamos de escoitar nos 8 minutos, casi 9 minutos que lle deu a alcaldesa de intervención. Falsean datos, que é o máis grave, e solo con un único obxectivo. Porque iso sí, vostedes falan de interese, pero de interese político, porque dos veciños e das veciñas vostedes non se están preocupando.
O que están facendo é enredar, desinformar. E é unha lástima que non se poñan do lado do goberno para solucionar ou polo menos xestionar, como si o está facendo o equipo do goberno, para minimizar no máximo posible o impacto desta revisión catastral. Ou, non sei, pregunto, isto que está pasando en Salceda non acontece noutros concellos? Digo eu, se esta revisión imposta polo Ministerio de Hacienda non ocorre en Mos, non ocorre en Porriño, non ocorre tampouco en Bueu. Igual, será que no Porriño o Bloque está no goberno e o PP non se mobilizou. E ademais teñen un plan xeral do 2003. Ou será que en Mos goberna o Partido Popular e teñen un plan xeral tamén do 2017? Ou incluso Bueu, que goberna o Bloque, e teñen un plan xeral do 2017. Pois resulta que Salceda nin goberna o PP, nin goberna o Bloque, non ten representación siquiera na corporación, e por riba non temos plan xeral, porque vostedes o tumbaron no 2016. Non sinalen a ninguén, vostedes, as culpas para os demais. Vostedes formaban parte dunha comisión que tumbou o Partido Popular. Que respete o turno de movimento. Efectivamente, gracias, alcaldesa, porque eu guardei respetuosamente silencio todo o tempo. E como se era pouco nesta campaña que teñen de desinformar e co esforzo que está facendo o Concello, as súas magníficas páxinas anónimas lles axudan aínda por riba a estender estas falsedades que se creen que así benefician os veciños ou as veciñas. As mentiras non van a ningunha parte. O que pasa é que a nós nos vai a levar un pouquiño máis de tempo demostrar que temos a razón. E mentras vostedes o que están facendo é intoxicando. É o que están facendo. Dende o primeiro momento, dixo a compañeira Lucía, xestionamos o primeiro pleno. En febreiro anunciamos 5 puntos, 4 deles cumplidos. Queda uno que estamos traballando con seriedade, que ademais é o que se lle ocurre traer hoxe a pleno. Pero non lle dixemos dende o primeiro momento que estábamos traballando nel. Que pretenden? Que pretenden? Sempre dixemos e seguiremos a decir que esta revisión é injusta. Dixémoslo desde o primeiro momento, porque chega nun momento malo e cos pagos atrasados. Pero os veciños e veciñas teñen que saber que fixemos o máximo esforzo posible e seguiremos a facelo para que o impacto sexa o menor posible. Movemento Salceda vai defender a veciñanza e non a ningunha outra cor política, que lles quede claro. Gracias, Loli. Quedanlle 3 minutos ao Partido Popular para defender o que considera. Pecha a alcaldesa, como non podía ser de outra maneira. Pecha a alcaldesa, mira, perdoa, no regulamento pon que a alcaldesa tendrá 3 minutos de peche para matizar ou defender o que queira. Ben, antes dos 3 minutos vaderme a permitir, porque que todos os plenos acaba saindo sempre a mesma cousa. No punto 5, no artigo 40, no punto 5 do regulamento de funcionamento no regulamento municipal, pon punto 5, rematado o debate inmediatamente antes do sometemento do asunto á votación, a presidencia poderá facer uso da palabra por un período máximo de 3 minutos para puntualizar ou precisar a súa opinión sobre a cuestión debatida, para que quede e para que non teñamos. Non sigo porque o seguinte pasa o artigo 41 chamada a orde e prefiero non ter que utilizar ese artigo para nada. Doulle os 3 minutos ao portavoz do Partido Popular. Gracias. Gracias, señora alcaldesa. Lamentamos que o Goberno non se sume a esta proposta e nós temos a conciencia tranquila durante estes meses todos de actuar con coherencia. Fixamos 6 propostas alternativas, unha tras outra en función do que o Goberno iba votando nos diferentes plenos. Os bandazos é non facer nada, e o bandazos é decir que non iban mudar os valores catastrales ou os recibos, verdad, señora concelleira e equipo de Goberno, e resulta que as modificacións
das valorizacións dos inmobles e tamén das fincas e os recibos, vaiase non mudaron. Como digo, nós non fixemos ruído na rúa, nós fixemos propostas no pleno, escritos, nas comisións, ata o día de hoxe, e aquí seguimos estando. Dixemos que non nos iban a desanimar e, por suposto, e o reitero en nome deste grupo, que non nos vamos a desanimar. Nós o que pedíamos e o que seguimos pedindo é que se voltase a situación anterior. E a diferencia de Saceda de Caselas con respecto a outros concellos é que eles teñen plan xeral e nós non. Porque a maioría do pleno, co Partido Socialista da actual alcaldesa e nós, votamos en contra daquele goberno da señora Dolores Castiñeira e do exalcalde que querían impor un único e o seu plan xeral. Así non se goberna. Nós o que pedimos no día de hoxe é que os veciños, a través da modificación da ordenanza municipal, competencia deste pleno e que o goberno non ten a ben apoiar no día de hoxe, se faga unha modificación para facer unha bonificación, valga a redundancia, de ata o 90% en aquelas parcelas que o permite a lei de facendas locais no ámbito que, como digo, está contemplada en dita e mencionada lei, no artigo 74.1. Para que? Para que aquelas fincas que non teñan acceso a camiño público, que non teñan os metros mínimos para poder construir, se deixe sin efecto o recibo da urbana. Xa que non conseguimos deixar sin efecto o procedimento, porque vostedes votaron en contra de recurrir, que é o que tiñan que facer, agora o mínimo que podemos facer é facerlle esa bonificación de ata o 90% en esas parcelas, para que os veciños non paguen algo inxusto por unhas parcelas que nunca van ser edificables e que, como ben se dixo no día de hoxe, en estes últimos meses, o goberno contempla poñerlle o catastrazo porque así o recollen os presupostos deste ano. Ningunha alegación contra o mesmo, ningunha demanda contra o catastro, ni unha reunión, ni un bando, ni un pleno extraordinario, ni unha reunión, ni unha comisión, nada, de nada, por parte dos señores e das señoras do goberno municipal contra o catastrazo. Por lo tanto, cómplice necesario e copartícipe do maior sablazo, da maior suba de impostos da historia do noso concello, mentre os veciños xas ven e se as desean para chegar a fin de mes. É inxusto e non merecen ter un goberno que non defenda o interés xeral dos veciños e só pensa en como recaudar para pagar as facturas que deixan a deber dos anos anteriores. Señora alcaldesa, remato. Hoxe é un día triste para os salcedenses porque a súa alcaldesa, como máxima representante, e o goberno, como maioritario neste pleno municipal, non están a facer os deberes, ou igual que non o fixeron nestes últimos meses, defendendo os veciños, non defendendo os veciños, e sí estando do lado do catastro para recaudar. Lamentamos esta situación e reitero, este grupo seguirá batallando contra este inxusto, insolidario sablazo que é o catastrazo aos nosos veciños e as nosas veciñas. Lamento profundamente non chegar a un acordo e lamento profundamente que o goberno non se sume a esta proposta. Moitas gracias. Comezar máis o debate que xa me relajei. Non me parece lícito que se poidan usar 8 minutos para soltar mentiras e non se poida rebatir, pero é así, está na súa quenda. Solo era un matiz, quería comentarlles, informarlles, que tampouco dixen na miña quenda, que habíamos aprobado a bonificación, a rebaixa do tipo do 50%, aprobámoslo por unanimidade nesta corporación, rematouse o período de exposición, se non houbera alegación se convertería en definitivo, pero si as hubo, polo tanto, temos que traerlo de novo a pleno para resolver as alegacións. Polo tanto, que non o dean por aprobado definitivamente, que ainda non o é. Só era iso. Agradezo a información e a disposición do goberno para cando queiran ratificar ou recurrir ou que se acorde respecto desas alegacións. Gracias. Ben, eu iba a comentar iso en relación coas bonificacións, porque tamén as bonificacións teñen que ver con esa aprobación definitiva, non se podían facer mentre estaba en exposición, e agora mesmo pois está con alegacións. Vamos a intentar, na medida do posible, traer conjuntamente, se é posible, se acabamos os trámites, as dúas cousas xuntas. Se non é posible, pois tendremos que seguir traballando nelo, pois, como dice a compañeira de Facenda, as cousas non se fan da noite para mañá. Dice o Partido Popular que non se fixo nin ningún pleno, nin extraordinario, nin ningunha información
nin demais. Eu creo que os veciños e veciñas que nos siguen deben saber que levamos todo o ano falando de IBI, dende aquel primer pleno do mes de febreiro, xa yo recordaba no pleno anterior. Ademais, un tema que se debatiu no pleno ordinario de febreiro, nos 2 extraordinarios de abril e de maio, non quero repetirme na miña intervención do pleno xa do 24 de xuño. Vostede acaba de dicir que o PP seguirá batallando. Efectivamente, o Partido Popular o que está facendo é unha batalla dun tema tan importante e que afecta a tanta veciñanza, a toda a veciñanza, casi. Porque, efectivamente, os concelleiros, eu tamén me vexo afectada por o procedimento simplificado. Esta alcaldesa e moitos dos concelleiros e concelleiras que están aquí e as súas familias. E que parece que nos está falando de algo que a este equipo de goberno, señoras e señores do goberno, non nos afecta porque debemos ser de outro espacio que non é o Concello de Salceda de Caselas. Eu creo que temos que ser serios e deixar de facer esa batalliña política que están a facer o Partido Popular. Volvolle a pedir lealdade, volvolle a pedir que non intente enganar a xente, entre comillas, con conceptos que non son verdade, que os utiliza como vostede quere, se as normas subsidiarias non contemplaran xa eses núcleos rurais como urbanos, en definitiva, non se podrían dar as licencias. A ver, vostede me dice que non lle chegou de catastro ningunha carta dicindo que ten que pagar hasta ahora. Tampouco lle chegou deste Concello unha negativa dunha licencia nun terreno rústico, que se fora lle hubiera chegado. Eu creo que temos que ser serios e deixar de equivocar términos e de intentar confundir a xente. E as bonificacións, este equipo de goberno está a traballar nelas dende febreiro. Hai que pasar uns procesos, hai que pasar uns procedimentos e hai que facer un traballo, que non é presentar unha moción e vir aquí a contar un regueiro de verdades, xa non vou a decir mentiras, pero non me gusta utilizar esa palabra, pero verdades a medias facéndose os salvadores da poboación, porque quen xestionou todo o que fixemos hasta ahora, quen xestionou os fraccionamentos, quen xestionou a oficina de información, quen xestionou a rebaixa, quen está... este equipo de goberno. E, de feito, a prova está en que hubo unha oficina de información e volva a vela de novo, porque é necesaria. E todo iso é este equipo de goberno. Se queren quedar ben coa veciñanza, fagan algo. E sabe o que teñen que facer? Volvo a repetir. Lealdade a este equipo de goberno e lealdade á veciñanza nun tema tan serio que afecta a toda a veciñanza e a todos nós, que formamos parte deste Concello, pero deste Concello e deste municipio. Dito isto, non lle permito, porque xa yo teño dito, pecha a alcaldesa, vamos a cumplir o regulamento porque lle debemos a veciñanza ese respeto de que se facemos unha norma, nós somos os primeiros en dar exemplo e cumplila. As bonificacións se traerán a pleno no momento en que teñamos xurídicamente todo pechado, porque é moi fácil, iniciar os trámites, que xa están iniciados hai meses e xa ten expedientes, etcétera, etcétera, da modificación da ordenanza municipal do IBI para incluir bonificacións potestativas do 90% nas zonas do Concello susceptibles de ser aplicado. Claro, é que detrás diso non hai traballo ningún, de mirar que parcelas son susceptibles, cales se poden aplicar, cales envían, todo iso, non hai traballo ningún. Ese traballo está o facendo o Partido Popular presentando unha moción. Hubiéramos apoiado esta moción e estas bonificacións, porque é no que se está traballando, se o argumentario desta moción non fose unha cantidade de falsedades ou medias verdades. Dito isto, creo que xa podemos pasar á votación desta moción. Votos a favor. Votos en contra. Ben. Terminado a parte resolutiva, o punto 6, hai unha moción presentada pola Asociación SAPIS, Salceda pola Infancia e a Xuventude,
Unha moción que presentou esta asociación e a que nos sumamos os tres grupos políticos, tanto o Partido Popular, Movemento Salceda como o Partido Socialista, e vou dar paso a ler a moción facendo xa pois esa consideración de que está apoiada polos tres grupos da Corporación Municipal. Paso a lela, moción ao pleno ordinario do 26 de agosto de 2021 presentada pola Asociación SAPIS, Salceda pola Infancia e a Xuventude, sobre o arranxo dos aseos que aínda están sen reformar no CEP Altamira, polo que queremos someter á consideración do pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. Apartado 1. Que este centro ten un número moi elevado de alumnado, sendo este curso pasado, do 2020 e 2021, superior a 500 nenos e nenas. Que no edificio punto 2, que no edificio principal, onde están situados 8 aseos, tan só arranxaron os baños da planta baixa ao comezo do curso anterior, deixando sen facer máis da metade, planta superior e gimnasio, en plena pandemia, por non falar do escaso número de baños para tanto alumnado. Punto 3, que o xefe territorial, César Pérez Ares, comprometeuse a reformar os baños do centro educativo despois da ampliación feita no ano 2018, nunha segunda fase da que non coñecemos nada. Información que tamén se trasladou ao Consello Escolar. Punto 4, que antes do inicio do curso 2020-2021, César Pérez Ares trasladou ao equipo directivo do CEP Altamira que a unidade técnica estaba a traballar na renovación dos aseos, un compromiso adquirido polo Departamento Autonómico. Punto 5, que en agosto de 2020 o xefe territorial dixo que se estaba a traballar para executar ese compromiso coa máxima brevidade posible. Punto 6, que se consultamos o Real Decreto 132/2010 de 12 de febreiro, por o cal se establecen os requisitos mínimos de los centros que impartan las enseñanzas del segundo ciclo de la educación infantil, la educación primaria e la educación secundaria, podemos ver como no CEP Altamira non se cumple o dereito á salubridade e a ter unha cantidade de baños necesario. No artigo 3, requisito de instalaciones comunes a todos os centros, punto 2, na letra B dice reunir las condiciones de seguridad estructural, de seguridad en caso de incendio, de seguridad de utilización, de salubridad, de protección frente al ruido y de ahorro de energía que señala la legislación vigente. Asimismo, deberán cumplir los requisitos de protección laboral establecidos en la legislación vigente. En la letra E, disponer como mínimo de las siguientes instalaciones: aseos y servicios higiénicos sanitarios adecuados al número de puestos escolares, a las necesidades del alumnado y del personal educativo del centro, así como aseos y servicios higiénicos sanitarios adaptados para personas con discapacidad en el número, proporción y condiciones de uso funcional que la legislación aplicable en materia de accesibilidad establece. E o punto 7, que as carencias dos centros educativos nunha pandemia fanse aínda máis visibles que nunha situación normal. O CEP Altamira leva anos sufrindo a falta de inversión da Xunta de Galicia para que sexa un colexio adecuado ás necesidades da vila e dos seus nenos e nenas. Por todo isto, a Asociación SAPIS propón ao Pleno do Concello de Salceda e Caselas que inste á Xunta de Galicia a, punto 1, que reforme os baños que faltan do edificio principal e os do gimnasio. Punto 2, que visto que o protocolo para este vindeiro curso 2021-2022 vai ser o mesmo que no anterior debido á pandemia, o reformen antes de que comece o curso escolar. E punto 3, que invirtan o necesario para que o alumnado que acude a este centro, a pesar de ter un número de baños insuficiente, os aseos que teñan estén en perfectas condicións. Esta moción presentada por SAPIS, como decía antes, foi recollida polos tres grupos desta corporación municipal e, polo tanto, vou pasar a palabra aos diferentes grupos para que comenten e manifesten a súa postura. Santi, do Partido Popular. Ben, gracias. Bueno, dende este grupo vamos a apoiar todo o que sea reivindicar melloras en todo o noso Concello, sexa no educativo ou de outra índole, e, polo tanto, non lle poñemos ningún pero a esta petición, independentemente de que poidamos ter a nosa opinión respecto do proceder ou da exposición de motivos, que, como ben se dixo por parte da señora alcaldesa,
pois se menciona unha serie de datos dos que podemos estar máis menos de acordo. Pero o importante é o fin da moción e a parte resolutiva, no que estamos todos de acordo, pero tamén é certo que, como ben sabe dende fai tempo o equipo directivo, e tamén dou por feito que o Goberno, por lo tanto a Conselleira de Educación, deben de saber, e se non o saben, pois moi mal pola súa parte, de que ese proceso leva esas semanas en proceso de adxudicación dos baños, como así foi o compromiso de fai tempo. É certo que debería ser antes do que se vaya a executar, pero é tan certo eso como que leva semanas, e me consta que así o sabe o Goberno, de que está en ese proceso de adxudicación das obras e, polo tanto, vamos a ver mellorado esos baños nas próximas semanas, nos próximos meses. Quero aquí tamén aproveitar e mandarlle o noso respeto e o noso ánimo e o noso agradecemento ao equipo docente DSC Altamira e en especial tamén ao equipo directivo que sempre exerce as súas competencias pois dunha forma exemplar, cos seus erros como persoas que son, igual que os cometemos todos nós, pero sobre todo cos acertos que sobre todo no último ano de pandemia ven a facer un traballo arduo, un traballo riguroso, axudado tamén pola AMPA e tamén por o traballador municipal e algúns outros que ao longo dese curso ali se acercaron para axudar nas tarefas que foron precisas levar a cabo. Por lo tanto, o noso aplauso a todas as persoas que fixeron posible que no noso Colexio CEA Altamira fose un curso levadeiro, aínda que efectivamente tuvemos algún caso COVID, desgraciadamente, pero sin consecuencias digamos, dramáticas e, polo tanto, o noso recoñecemento a ese traballo. E tamén quería remarcar a súa exemplaridade de non deixar entrar nunca, e fan moi ben, e digo nunca, e espero que así siga sendo nos próximos anos e para sempre, de non deixar entrar a política no colexio e de aqueles que a veces se acercaron para ali para intentar manipular certas obras, actuacións ou melloras, pois, como digo, o equipo directivo fixo moi ben exercer a súa competencia de educación libre da política e da politización. Por lo tanto, tamén ese sentido quero dar e queremos mostrar o noso recoñecemento ao equipo directivo. Tamén queremos facer traslado o noso recoñecemento e xa que estamos celebrando uns Xogos Paralímpicos nos que temos a sorte de ter unha salcedensa nada por primeira vez competindo nesas Olimpiadas de Tokio de Paralímpicos, a Vicky Alonso, que lle mandamos un saúdo desde aquí, e o noso ánimo para que disfrute dese momento e tamén para que consiga o mellor dos éxitos colectivos da Federación Española de Baloncesto, representando a España. Pois quero tamén queremos darlle tamén unha medalla aos nosos cativos que neste curso tiveron un comportamento exemplar en todos os sentidos. E tamén, esa medalla facela, trasladaria tamén a estas persoas de colectivos como SAPIS que de boa intención, con toda a ilusión e con todo o bo facer, queren o mellor para a Saceda, queren o mellor para os nosos nenos e nenas e queren o mellor para a xuventude. Tuvemos a oportunidade de ter unha reunión con elas e trasladamos a nosa postura en diferentes aspectos e trasladamos o que nos considerábamos que deberían de facer e creo que lle quedou medianamente claro que a exerción e o liderazgo nun colectivo que busca o ben común, que non teño dúda de que así é, debe buscar sempre a imparcialidade, a veracidade dos feitos e non deixarse levar por uns ou por outros en función da opinión de un ou de outro. E, por tanto, que verifiquen sempre os feitos, que verifiquen sempre os datos, que verifiquen sempre todo aquilo que lle trasladan e que lle trasladamos aos diferentes grupos municipales para que estean no certo e tomen a decisión que mellor consideren en cada momento. E, por último, tamén trasladar que o Goberno municipal, igual que a Xunta de Galicia, ten competencias no eido educativo, no tema de mantenimento, e que nos gustaría que o Goberno municipal revisase as peticións dos últimos anos que ainda están a executar no CEA Altamira, concretamente. Algunha máis de 5 anos desa petición están a día de hoxe sen executar. Nos consta que estes días están facendo melloras no CEA Altamira, o cual aplaudimos e recoñecemos e apoiamos, e, por lo tanto, esperamos e desexamos que esas peticións, que algunhas delas, como digo, levan máis de 5 anos pedidas e están sen executar, se levan a cabo o máis pronto posible e que tamén nas diferentes aulas das nosas parroquias
pois, a pesar de que fixemos melloras en ese sentido, co apoio de toda a corporación nos diferentes mandatos anteriores, que nos en todo momento pois tanto levábamos no programa electoral como apoyábamos, pois vamos a estar sempre de acordo. Por lo tanto, vamos a votar a favor desta moción. Moitísimas gracias. Gracias, Santi. Paso a palabra polo Partido Socialista a concelleira de Ensino, a Movemento Salceda, disculpade. Paso a palabra a Movemento Salceda, Loli Castiñeira. Gracias por pasarme a palabra e, ademais, que xa estaba pensando que creo que por primeira vez, e o gallas sexan moitas, casi que vou estar de acordo coa exposición de Santi nun 75%. Sobre todo na parte de recoñecemento do traballo feito durante un ano tan duro, de dirección e de todo o profesorado e todo o que supuxo. E agradecerlles infinitamente que formasen parte da Comisión de Sanidade que organizou o Concello xunto co equipo médico e que, na miña humilde opinión, tan bo resultado tivo. En definitiva, ao final, o que traemos hoxe aquí, impulsado por Sapisa, que estou persoalmente, sei que Movemento Salceda tamén agradecidísima polo impulso, pola paixón, polo traballo, polo ímpetu que lle poñen a cada unha das reivindicacións, que non son máis que cousas que necesita Salceda e que os nosos nenos e nenas, a nosa xuventude precisa, elas son o impulso social e eu estou moi agradecida, como digo, personalmente, dende o Movemento Salceda o traballo que realiza. Pero é un traballo que tamén realiza a dirección, como ben decía Santi, e a AMPA, ao mellor non de un xeito tan, tan cara fora e tan público, pero sei que me consta que tamén fan o seu traballo. Polo tanto, un desexo de todos e de todas, a recuperación destes aseos, porque aquí o máis importante non é defender unha cor política ou outra, ou que diga a Xunta ou deixe de decir, senón que os nosos nenos e nenas teñan uns aseos dignos. Nos dixémolo no seu momento, dende o Goberno, cando o 26 do 7 diriximos un escrito con estas necesidades, e voltamos a recordalo, sí, hai escasos días, en agosto, a principios de agosto, porque o curso escolar está aí, a necesidade está aí, eu non dubido do compromiso de César, pero, dende logo, puxeno en dúbida a escasos mes e medio do inicio do curso. Alégrome moito desa noticia que nos trasladas, Santi, de que están traballando no orzamento e na licitación dese arranxo e agardamos entón que o arranque do curso nos traia para os nosos nenos e nenas uns aseos dignos que realmente creo que o merecen. Gracias. Ben, Partido Socialista, concelleira de Ensino, Gela. Sí. Bueno, desde el Partido Socialista y de la parte de concelleira que me toca, pues felicitar desde luego a la asociación, al AMPA y a las direcciones de todos los centros, a todas las AMPAs, porque sí que fue un año muy difícil, la verdad que pintaba muy mal y dentro de lo mal que pintaba salieron las cosas bastante bien, incluso eso, Galiña Azul, que los niños no llevaban mascarilla y tal, la verdad que fue un año muy tranquilo para lo que todos esperábamos el año pasado por estas fechas. Sí es cierto que la necesidad de la reforma de los baños, yo sabía, a mí me llegó que se estaba licitando, pero también es cierto, compañero Santi, y aquí te voy a pedir un favor, de que no me enteré por la Xunta de Galicia, y eso es algo que sucede muy habitualmente, porque desde que yo soy concelleira, ya antes, se le llevan pedido reuniones tanto a la Consellería como a Xefatura Territorial y no se recibe ni respuesta. Desde antes de ser yo concelleira, cuando estaba la compañera Tere Pérez llevando Educación, ya se pedía y tampoco se recibía respuesta. La última vez, como bien dijo Loli, el pasado 3 de agosto. Se pidieron reuniones a la Consellería y a Xefatura y uno de los puntos que se lleva haciendo desde, como dijo Loli, el 26 del año pasado, perdón, del año 19,
tampoco recibimos respuesta, o sea, no hay forma. Entonces, sí que os pediría, y no con ánimo de nada, sino que si vosotros sois capaces de que nos den una cita, pues sería agradecer, porque el beneficio sería para los niños de Salceda y para la educación, no para este Gobierno. Sí me permito eso, porque creo que es importante que cuando ya se llevan 2 cursos terminados de esta legislatura y el anterior, no me pude reunir en ningún caso con ninguna de las 2 instituciones, pues porque no me responden, no porque no se haya intentado desde el Concello. Con respecto a la moción, pues nada, encantada de participar en esta moción, porque, repito, es algo que llevamos haciendo desde siempre, tanto como partido como desde que estamos en el Gobierno. Cuando nos anunciaron en el 19 que iban a reparar los baños, este Gobierno le había enviado un presupuesto con una solicitud de reparación, un presupuesto. Cuando vimos el anuncio en prensa, porque tampoco nos comunicaron nada oficialmente, porque no nos comunican nada oficialmente, vemos que la cantidad no se ajustaba a la necesidad. La cantidad del presupuesto que teníamos nosotros, con lo que la Xunta anunció en su día para la reparación del baño, sabíamos que era insuficiente. Así se lo hicimos saber, también a la dirección del cole, y bueno, el resultado fue que solo se pudieron reparar 2 baños porque no daba para el resto. Tenemos muy claro que se necesitan la rehabilitación de los 4 aseos, en este caso quedan 2 por rehabilitar y por adecuar, también con accesibilidad y para personas de movilidad reducida, y también los del gimnasio, que no son aseos, ya son baños con duchas y tal, que nos parece vergonzoso que en este siglo se sigan teniendo coles o baños como esos. Y sin nada más, decir que el Partido Socialista va a apoyar esta moción, por supuesto, y todas las que vengan, y encantadísimos y agradecidos de que sea por unanimidad. Nada más, gracias. Alguna intervención máis? Ben, eu he decir, como xa dixeron as compañeiras de goberno, tanto Gela como Loli, dende o Concello se levan feito varias peticións, se fixo esa primeira, estou falando desta legislatura, pero como ben decía Gela nas legislaturas anteriores, pero nesta legislatura se fixo a petición no mes de xullo do ano 2020, volveuse a facer agora o 3 de agosto deste ano, unha petición que non só incluía os baños, sino moitas das necesidades que ten o eido educativo aquí en Salceda. Todos somos conscientes de que necesitamos ensino posobrigatorio, de que necesitamos ter un transporte para os nosos mozos e mozas que van a outros concellos mentre non dispoñamos dese ensino posobrigatorio. Necesitamos patios cubertos, necesitamos unha rehabilitación do CEP Altamira, non só esa ampliación e eses baños, etcétera, etcétera. Son de sobra coñecidas as reivindicacións que se fixeron dende o Concello sempre, as reivindicacións que fixemos o Partido Socialista dende hai máis dunha década. Por suposto, o Concello de Salceda ten a responsabilidade no mantemento dos centros. A Concelleira de Ensino está facendo fronte a esas peticións das que falaba o compañeiro portavoz do Partido Popular. Creo que se está dando resposta a maioría a todas aquelas que son factibles, tanto nas aulas sanitarias das parroquias como no CRA, como no CEP Altamira. Sí que voto de menos, como decía a compañeira de Ensino, que despois destas solicitudes reiterativas por parte do Concello, pois se nos reciba, porque a situación, a problemática do ensino en Salceda é coñecida por todos, por pais, nais e por este goberno. Estou segura que tamén polos compañeiros do Partido Popular, e que se nos dé esa reunión, porque me gustaría trasladar en primeira persona en nome deste equipo todas as necesidades e ver como evolucionan non só este proxecto de reforma dos baños integrales, sino que temos ou deberíamos ter encima da mesa un proxecto para a ampliación do IES Pedras Rubias. O proxecto tampouco o coñecemos, todavía non se presentou. O Departamento de Urbanismo estamos á espera del para poder dar esa licencia, facer todo o antes posible, pero tampouco temos. Entón, eu sí que me sumo a esa petición
que fixo Gela, entendo que en nome de todo o equipo de goberno, para que se nos dé esa reunión. E, por suposto, nos sumamos, como decía as compañeiras de goberno, e persoalmente, como alcaldesa, pois me sumo ese recoñecemento que xa fixestes os portavoces de Movemento Salceda, Partido Popular e a propia concelleira de Ensino, do traballo feito por toda a comunidade educativa, tanto polas direccións como as AMPAs, por SAPIs, e tamén polas familias, nenos e nenas que pasaron, pois levan un ano e medio de dura pandemia, un curso escolar completo, sufrindo as consecuencias desta pandemia, e se comportaron como campións, con lo cual me sumo a ese recoñecemento. Noraboa, me alegro sobre todo que sexamos capaces de apoiar por unanimidade unha iniciativa tan importante como esta. Dito isto, decirvos que temos que votar a ausencia desta moción, xa que non estaba incluída na orde do día, co cal votamos primeiro a ausencia, votos a favor. E unha vez votada a ausencia, paso a ler os puntos da moción para pasar a votación. SAPIS propón ao Pleno do Concello de Salceda de Caselas que insta a Xunta de Galicia a, primeiro, que reforma os baños que faltan do edificio principal e os do gimnasio. Segundo, que, visto que o protocolo para este vindeiro curso 2021-2022 vai a ser o mesmo que no anterior debido á pandemia, os reformen antes de que comece o curso escolar. E no apartado 3, que invirtan o necesario para que o alumnado que acude a este centro, a pesar de ter un número de baños insuficiente, os aseos que teñan estén en perfectas condicións. Votos a favor. Perdón. Sí, perdón, o iba a decir antes, non recollemos, pero sí, efectivamente, gracias Loli, efectivamente, ao recollernos a moción, pois o Pleno do Concello de Salceda insta a Xunta de Galicia os 3 puntos que lin con anterioridade. Votos a favor. Ben. Rematada a parte resolutiva, pasamos á actividade de control. No apartado 7, da acción de conta de decretos dende o número 2021 0744 do 21 de xuño ao número 2021 1067 do 20 de agosto. E apartado 8 da acción de conta das resolucións de subvencións outorgadas con cargo ao Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Algo que decir? Boas noites. Nada, simplemente preguntar, porque non está ben definido, sobre un decreto de... Non, un decreto non, perdón, é unha das subvencións otorgadas a través do Plan Concellos, en este caso, na liña 2, amortización, pagamento de débedas, gastos correntes e actividades, por un importe de 7.500 euros, e o obxecto da subvención, envellecemento de espazos municipais. Queríamos saber se nos pode dicir a que se refiere isto.
Se non hai ningún rogo tampouco, pasamos ás preguntas. Algunha pregunta? Mira, Alex, se queres facer... Preguntaron sobre a liña 2, os 7.500 euros para o tema dos murais e demais. Se podes explicalo, pois agradezo. Vale, sí. Sí, esa subvención que se solicitou polo Plan Concello de Envellecemento de Espazos Municipais, o que se vai a realizar, a levar a cabo dous murais en dúas zonas do Concello. Un estará aquí no Auditorio Municipal e outro estará na ponte que vai cara a Entenza, por onde cruza a PO 510. E, bueno, iso é no que consistirá ese proxecto. Gracias, Alex. No, creo que quedou claro, non sei se tedes algunha dúbida, non. Quedou aclarado, pasamos, como rogo non hai, pasamos entón ás preguntas. Quen comeza? Joaquín. Ben, teño unha pregunta. Queríamos saber cantas veces se reuniu a Comisión de Seguimento do Catastro nos últimos 5 anos. Faloche dos dous últimos, reunión de comisión de seguimento como tal non hubo, videoconferencias e chamadas telefónicas hubo unhas, e correos electrónicos, hubo uns cuantos, pero comisión de seguimento como tal nos dous últimos anos non hubo. Sí, digo, reunións telemáticas, videoconferencias e chamadas, sí. Pero que comisións como tal, porque hai un representante nomeado no pleno de organización do catastro, e, por tanto, hai unha comisión, esa ninguna. Nos dous últimos anos, ningún. E nos últimos 5... Bueno, pues nada. Pediremos, Antón... Eu non o sei, tería que buscar se houve esa convocatoria e se asistiu. Eu non asistín. Pediremos, Antón, que se nos aclare ou certifique as reunións se hubo das comisións dos últimos 5 anos. Pois pídeo por registro cando queiras e se che responderá. Algunha preguntiña máis? Boas noites de novo. Fai 9 meses, máis ou menos, aprobamos aquí no Pleno pois unha moción que trae o Partido Popular, que ao final retocamos, que pedíase, pois a Deputación directamente que se lle sacara o bordillo do carril bici, pero, ao final modificámoslo para chegar a un acordo, que era pedirlle á Diputación un estudio técnico para mellorar a seguridade no carril bici das farrapadas Pontes, non? Eu pregunto, xa preguntei atrás no Pleno, temos algunha contestación ao respecto disto? Ou tamén a maiores, pido para que conste en acta algún documento que acredite que se notificou a moción á Diputación? Non temos ningunha comunicación da Diputación ao respecto desa moción, pero sí que a moción se lle comunicou, como se comunican todas as mocións e demais, que se aproban en sesión plenaria. Se queres ter ese documento de comunicación da moción, por favor, solicito, ou que quede aquí en acta, xo facemos chegar. Non se volveu ante o silencio da Deputación, non se lle volveu a insistir. Non sei, Miguel, por mobilidade, pero eu, ata onde teño coñecemento, non se insistiu. Pero o faremos en canto poidamos, facemos chegar ese escrito e faremos unha comunicación á Diputación para ver se nos dan contestación ao aprobado en pleno. Algunha preguntiña máis? Ángela?
Hola, boas noites a todos. Eu quería preguntar, porque no Parque da Gándara, na zona de xogos, instalárase un dispensador de xel, e a día de hoxe non está. Quería saber cal era o motivo, porque ainda estamos en pandemia e utilizábase. Loli. Contesto cheu, Ángela. Ángela, retirámonos ata atopar un dispositivo máis seguro, porque se o coñeces, que seguro que sí, porque se o describes e porque o biches, o dispensador estaba á altura dos rapaces máis pequechos e era de pedal. O pulsar o pedal salía con moita facilidade cara a cara dos nenos. Polo tanto, consideramos que non era de todo seguro, retiráronse, de feito aproveitáronse para donde o uso de adultos sí que garante que non haxa perigo, como é a Praza de Abastos, que se instalou unha entrada e outra na saída, e buscaremos outro tipo de dispositivos máis seguros para os nenos e nenas que usan eses parques. Alguna cuestión máis? Pois, se non hai ninguna cuestión, antes de levantar a sesión, si o que quería era agradecer e pedir disculpas ás persoas que nos siguen dende a casa por se en algún momento coa concentración que había na rúa non se escoitou ben. Queríamos garantir tanto a celebración deste pleno como garantir o dereito á concentración da xente das persoas que estaban na plaza. Disculpas se en algún momento non se escoitou ben e ademais creo que se foi o sonido ao principio cando eu intentaba abrir o pleno. Repito, disculpas, e o que pretendíamos en todo momento era garantir tanto a celebración desta sesión plenaria como o dereito de concentración que tiñan as persoas que estaban na plaza. Boas noites e grazas a todas e a todos.